elas. Pero, Marcial, ¿qué pasa aquí? ¡Alto, ¡alto! ¿Qué pasó, Paco? ¿Qué pasó? A ver, ¿cómo que pasó? Vamos a ver. A ver, Marcial, podes saber por que me pitas a min? Vamos a ver. Pitarás as rapazas. a ver, Bueno, a quen queres que lle estou pitando? Que está facendo mal, Marcial? Dimo. Que é o que está facendo mal? Non sei. Como non sabes? Que lle falta na cabeza? O casco. onde hai un micro por aí? casco. Que non escoito ben. Que me falta que o casco, Paco. O casco, Marcial, vamos a ver. Pois Temos que predicar co ejemplo. verdade, Verdad? O casco. Sin casco non podemos circular pola vía. Sen casco non se pode circular en bicicleta, pero a calquera idade. A ver, hai que Teño matizar. dúbidas. Hai que matizar, efectivamente. Temos que os maiores de 16 anos no casco urbano sí poden circular. Me parece unha aberración eso, pero sí que a normativa nos dice eso. Ahora, eu recomendo sempre o uso do casco en cidade e fora dela. Pero unha cousa é a recomendación e outra cousa é A obrigación. A obrigación. Neste Vale. caso non vou incumprindo nada porque por pouco, Paco, por pouco paso dos 16 anos. Perdón, sodes Sara e Carolina, verdade? Por pouco. Poñedemos así que se vos vexa ben, que se vos vexa aí na casa. Vos sabedes andar Xa, en bicicleta? Sí? Sí. Cantos anos tendes? 9. 9. 9. As dúas 9 anos? Sí. E canto tempo levades andando en bici? Desde os 3 anos. Entón, algo sabedes. Sí. Sabedes andar en bici, o que non sabedes ben ao mellor son os sinais. A hora de movervos, sobre todo en cidade, non? Sí. Eu vou facer unha demostración, a ver Vamos. que tal lle dades. A ver, temos Cuidado. un sinal Pero de que queres, stop que te aquí, sigue? pero vinde detrás de Venga, mí. vamos. Veña, sigue da Marcial. Seguimos nos. Que cara de felicidade. Cuidado con leva, Marcial, Tenías vacacións aí... Nun momento. Tempo de bicicleta. Chego ao stop e ninguén para. Non parou ni o stop. Esta señal... A ver, que significa esa señal que temos aí? Na rotonda. A rotonda, moi ben, a E ver. eu que pensei que era dar volta seguido arredor do A sinal. verdad que está mal diseñada. Sí, non? Claro, porque si nos obliga a entrar e circular e non nos deixa salir. Claro. É que é así. É que era Está o que mal pensaba. feita. Sí, sí. Algo que debamos aprender cando imos en bici, cando chegamos a unha rotonda, que debemos facer? O primeiro, facer o ceda. En todas as rotondas hai un ceda paso previo. Ceder o Atender, ceda paso rapazas. E, sobre todo, depois indicar, unha vez que estemos dentro, temos que indicar hacia onde queremos salir. É dicir, señalizalo. É moi importante que, hoxe en día, a maior parte dos ciclistas non señalizan as maniobras. Vale? E temos que entender que os que vamos en coche non sabemos o que vai a facer un ciclista se non nos lo indica. Vos sabedes Entonces hai que sinalizar? señalizar. Se chegades a un cruce, por exemplo, tendes que desviarvos para a dereita ou para a esquerda. Como sinalizades? Como indicades esa manobra? Que ides desplazarvos para un lado ou para outro? Señalando coa mão. A ver, moi ben, pois a ver, se Sinalando vas para dereita, que man levantas? Aí, pero estirada. Aí está, Así. moi ben. E se vamos para a izquierda, que facemos? Moi ben, así está, a man estirada, para que se nos vexa ben E os que se veñen seguide de detrás. fronte, levantade as dúas. No, nunca No. soltamos, verdad, que nunca se solta o manillar das dúas mans. Solo para señalizar, vale? Vos coñecíades o Polipaco? Xa o coñecíades? Sí. Sí. Flipas, hai que darlle os parabéns porque Polipaco, e Abelardo unha vez máis, non dixe de gañar medallas, vez de gañar outra medalla, non? Sí, bueno, un reconocimiento que é unha medalla de euro, esta vez por a unidade de mandos e jefes da Policía Local de toda España, e, bueno, un reconocimiento máis pois, para seguir traballando e polo menos que se vaya vendo a importancia da seguridade viaria que temos. Un aplauso para Polipaco, Sí, señor. Gracias. É para Abelardo, está ben? Abelardo Martínez. Gracias. Ollo que hoxe o Polipaco, e Abelardo tamén nos vai poñer a exame. Sabíades que a partires do 1 de xullo imos ter novas sinais de tráfico? E sabías algo, Marcial? Pero se aínda non sabemos ben As as antiguas. que había ata agora, imos coñecer as novas. Cambia Claro. moito o que? Bueno, hai algunhas novas, pero bueno, eso é normal porque sabemos que vamos avanzando, hai vehículos eléctricos, temos bicicletas eléctricas, cada vez hai máis bicicletas, entonces, bueno, temos que ir adaptándonos Esa aos non é a medios. favorita, porque esta, hai algún que se Efectivamente, actualiza. a ver, claro, por ejemplo, esta, Claro. a ver, todos sabíamos antes, ainda que viéramos esta co cervo dentro, sabíamos que era de animales salvajes, animales silvestres. Pero bueno, home, ahora poñemos un xabarín, entonces creo que habrá xente que o entenda mellor. A ver, eu... É que agora é raro ver un cervo. Pero Efectivamente, xabaril xabarín por zapatadas. todas as estradas. E que hasta vamos, aquí hai que poñerlas nas ciudades, tal e como vamos. Pero me refiero que isto está ben, pues, por ejemplo, en que nos fai, se sempre poñemos lo mismo, chega un momento que xa non captamos. Entonces, isto é marketing puro. Ahora cambiamos Claro. dentro do pictograma, e entonces xa nos fijamos